Tal día como hoxe do ano 1952 era asasinado por garrote vil Benigno Andrade García, coñecido popularmente como Foucellas, militante anarquista e antifranquista. Benigno Andrade naceu no ano 1908 nas Foucellas, no concello de Mesía, e foi coñecido por vivir fuxido de 16 anos. O franquismo considerouno o maior criminal dos últimos anos e sobre el verteron dúcias e dúcias e calumnias e mentiras para denigrar precisamente a súa imaxe. O Foucellas traballou dende moi novo tanto no campo como nas minas o Bierzo e tamén na madeira. Casou con María Novo, con quen tivo 4 fillos, ambos dirixían a célula comunista de Curtis. Dende o ano 1941 dirixiu distintos agrupamentos guerrilleiros. De feito, fixo parte do Exército Guerrilleiro de Galicia e organizou a Quinta Agrupación. Un dos seus papéis foi o de participar de accións, mais tamén de organizar agrupacións guerrilleiras. E como o fútbol está presente en todo, algo destacable é que durante a súa estancia na Coruña ía ver o Dépor disfrazado de cura para non levantar sospeitas. A comezos dos anos 50, xa coas guerrillas moi debilitadas, foi detido en Oza dos Ríos para posteriormente ser xulgado en Consello de Guerra e executado en Garrote Vil. A lenda das Foucellas foi tal e era tan querido pola xente que o franquismo decidiu danar a súa imaxe asignándolle asasinatos que el non cometera. E mesmo moitísimos bandoleiros e ladróns cometían roubos ou asasinatos en nome do Foucellas. Moitas lendas sobre o Foucellas chegaron ata os nosos días. Se coñeces algunha, deixa polos comentarios.